Para el delegado de Educación, este será un curso esperanzador y novedoso. Vai a potenciar que os profesores pois o collan dunha maneira positiva, que se adecúen a novas formas e novos métodos, como di a conselleira, que son fundamentales para podernos integrar nunha Europa científica, fundamentalmente unha Europa culta, donde todos aspiramos a ter o mismo nivel que cualquier país punteiro desa Europa. Un curso en el que la Consellería de Educación invertirá 6 millones de euros en las 45 obras de infraestructuras que tienen en diferentes centros de la provincia, sin contar la ampliación de la escuela Antón Failde y el futuro CEIP de Barrocas, cuyo proyecto ya está finalizado y en breve comenzarán los trabajos. En el encuentro de esta mañana, los asistentes analizaban cuál es la formación que deben recibir los profesores de cara al nuevo curso académico. Este año, la novedad será la formación a distancia a través de una plataforma. Dende a Consellería de Educación pretende dar formación aos profesores que non podan, polas súas características, tanto persoais ou familiares, non podan asistir aos cursos ou a facer outro tipo de actividad, pois teñen unha formación a distancia que vai a chegar a aproximadamente neste momento 1.400 profesores os que están facendo uso, pero poderían ser moitos máis. Evitar el fracaso escolar será uno de los objetivos. Cando se detecta que algún alumno ten algún tipo de dificultade, o sistema ten que respostar. E esa resposta significa ter toda unha serie de programas de apoio. Temos moitísimos exemplos, un deles é o programa PROA, un programa que se ven desenvolvendo nos últimos tres cursos académicos, é unha iniciativa do Ministerio de Educación e que se ven realizando con todas as comunidades autónomas. Galicia é das primeiras comunidades autónomas en participación no PROA, se falamos do número de profesores que están implicados e tamén dos recursos. En ese sentido, está resultando moi positivo o programa PROA. É un programa que se desenvolve nos propios centros educativos, que se desenvolve fora do horario escolar, con profesores do propio centro, fundamentalmente, en algún caso tamén contratamos algún profesor que non poda estar no centro, pero fundamentalmente queremos facelo cos profesores que están no propio centro, e o que se fai son apoio en materias de reforzo, fundamentalmente en materias de lingua e matemáticas, tamén poden ser en outras, en grupos pequenos e fora do horario escolar. Tamén se fai un apoio cas familias, porque é moi importante nestes casos, é dicir, que a familia teña un compromiso de cara a ter métodos de estudos, métodos de responsabilidade, de responder frente ao que nos pide o colexio.